O programa de dinamización da lectura impulsado pola Biblioteca de Ribeira baixa as rúas de 3 parroquias do municipio. Haberá espectáculos familiares en Aguiño, Santa Uxía e Palmeira. Baixo a organización do Concello de Ribeira e co apoio do programa Ler conta moito da Xunta de Galicia, nas próximas 3 fin de semana terán lugar outras tantas sesións contacontos postas en marcha dentro do Plan Municipal de Dinamización de Lectura, coa particularidade de que en lugar de celebrarse na biblioteca local como ven sendo habitual, viaxarán ás rúas de 3 parroquias do municipio, no ánimo de procurar unha mellor aplicación das medidas anti-Covid. Son actividades para o público en xeral, máis ben familiar e infantil. E será en Aguiño teremos un concertiño de música, despois teremos un contacontos en Ribeira, que será na biblioteca, e outro contacontos en Palmeira. Esta programación pretende tamén dar cabida aos mellores narradores orais, as mellores historias e as mellores cancións en espectáculos dirixidos a un público infantil e familiar de forma totalmente gratuita. Son actividades ao aire libre, unha farémola no campo, a primeira que será en Aguiño, farémola no campo da Tasca, na pista deportiva que hai ali ao lado. En caso de que choiva, pasaremos ao conservatorio que hai ali ao lado. A de Ribeira será na Porta do Sol, e esa será pola mañán, e a de Palmeira será pola tarde tamén, ás 8:30, e será no Porto. Patrimonio natural, a historia de Brancafor e o Espantamedos son os 3 espectáculos que se van desenvolver. Recordarvos que temos a biblioteca ao voso dispor, que é un espacio para adultos e nenos, e que o espacio infantil da sala de lectura está aberto de 8 a 2 para fomentar a lectura dos nenos, que se poden levar libros para casa, que é moi sinxelo, que tendes que dar os datos e xa vos dan un carné. Nada máis que os nenos que veñan, cando veñan á biblioteca, sempre que sean pequeniños, teñen que vir acompañados dun adulto, e despois poderedes levar libros cantos que irades para casa.